Ola María. Eh, hola Marina. Que me propós para ler esta semana? Pois este, estes días, ¿Qué estes che, días. Que che parecen os superheróis? Os superheróis gustanme, Sempre teñen aí un puntiño de aventura. Bueno, sí, pois, pues... sí. traemos Max, e o superherói de Rocío Bonilla, ilustracións de Oriol Malet. e un un libro infantil, de feito levou o premio Libro Quirico, o libro o Club Quirico. É un club que formou a CEGAL, que é a Asociación de Libreiros de toda España, para fomentar a lectura en, en rapaces. Uh -huh. pues pois este é un, unha desas obras premiadas. Ay, e o ilustracións moi bonitas. Claro, o protagonista é Max, e como a todos os nenos da súa idade, a Max gustanlle moito os superheróis. Gustalle, bueno, gustalle disfrazarse no entroido, por exemplo, de Batman, de Spiderman, e gustalle Batman. moito escoitar o seu avó Pepe, que lle fala de cómics pero en de historietas de superhéroes en branco e negro, claro que eran os da época, do Pero agora, el está descubrindo porque cada un dos seus amigos ten un superhéroe favorito, non? Pero el está descubrindo un que en realidade é unha superheroína que se chama ah, gusta, Mega "me gusta, Power. gusta, gusta me gusta", pues, que se chama Mega Power. ¿no? Ajá e inda que ten algún amigo que lle di que unha moza non pode ser tan forte, Max non lle fai caso e di claro e que, sí. que sí. Claro que e demostra sí. demostra que sí. E o que máis lle gusta desta superheroína Max é que lle parece que sabe quen é. Porque sabes que os ah. superheróis sempre teñen unha identidade secreta. Sí, si, sí, si. Sí, sí. Bueno, pois pues Max pensa que pode saber que pode quen saber é, quen, quen, quen é que a coñece. E ao final, vamos a saber, non, non digo, vámonos a saber todos. Um, sí ou esperamos unha segunda parte. ¿Hay que no, no, hay que leerlo, pero hai que leelo, hai que leelo, non, non, hai que leelo. Empezamos por este, este pois, pues, sí, sí. vámonos con superhéroes e más, o pequeno más. Merece, para todos, para que idades? Bueno, infantil, desde os 4, 6, 7 anos, depende un pouco. 4, 7 anos, pero María e eu tamén o leemos. Eso.